A súa Maxestade a Raíña Dona Sofía, presidenta executiva da fundación que leva o seu nome, desprazouse este luns ao Banco de Alimentos de Lugo para coñecer persoalmente como desenvolve o seu labor diario. O deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, deu a benvida á raíña emérita canda o resto de autoridades que acompañaron na súa visita ás instalacións situadas no polígono do Ceao. A Deputación de Lugo leva moitísimos anos colaborando co Banco de Alimentos e hoxe estuvo aquí representada porque, nesa labor social que levamos facendo durante tantos anos non podía ser de outra maneira que tiñamos que estar aquí xunto ca súa presidenta, xunto ca súa directiva e sobre todo xunto aos 35 voluntarios que día sí e día tamén pois salen a repartir esos alimentos a aquela xente que máis o necesita. Dona Sofía interesouse pola xestión e funcionamento da Asociación Lucense e mostrouse especialmente sensible coas necesidades das 1.780 familias que o Banco de Alimentos atenden na provincia. Polo reparto de comida e por que tipo de comida se lles entregaba. Foi o que máis lle... Cantos nenos había, pequenos. A nai de Felipe VI mantivo unha xuntanza coa directiva do Banco de Alimentos previa á visita ao almacén, na que se trataron as necesidades que podería cubrir a Fundación Raíña Sofía. Pagarnos o arreglo dos vehículos no taller. O sea, non se falou de cantidades, non se falou de nada. Ademais de saudar o empresariado colaborador, Dona Sofía dedicou parte do seu tempo en Lugo a un dos piares que sosteñen os bancos de alimentos, as persoas voluntarias.